Nada, contanos un pouco o que te pareceu a contestación do Partido Popular e a situación que estades a vivir. A contestación do Partido Popular ha sido, bueno, contestou unha parte, contestou a parte das denuncias ou das sentencias favorables aos conflitos colectivos, pero con respecto a toda a outra parte que se denunciou de falta de material, de baixas, de falta de cobertura de moitas cousas, e non contestou nada. Non tiña preparado, estaba moi claro. Que vos parece o que non estivera a conselleira? A verdade que non este a conselleira non nos sorprende nada, porque de feito nós estamos levamos moitos anos intentando que visiten os centros ou que algún cargo da consellería visite os centros nosos para que vexa a realidade, porque non é unha realidade dun ano, é a realidade de dous, de tres, de catro, de algo que se vai acumulando. Non nos extraña nada. A verdade é moi fácil sair na prensa, sair detrás dunha pantalla, facer declaracións, pero con respecto a en ningún centro da provincia nos consta, en ningún centro do resto da comunidade de Galicia, a conselleira está desaparecida. Non aparece e non temos maneira de facer chegar as nosas protestas. Estás con unha compañeira que non pode sair na cámara, pero, sí. Bueno, por se acaso hai algún sí. tipo de represión ou bueno, algunha consecuencia, pero queríamos que ela, ainda que se sacou a voz, sí. en a súa imaxen, que nos contara a súa situación ali. A nosa situación ali é, como ben decía, de escravitude, porque non podemos conciliar a vida familiar co traballo, debido a que, claro, en esas quendas, por exemplo, un simple exemplo, traballar dous fines de semana, librar un, cando non se coincide a salida do sábado, que sales ás 8 da mañá, da noite, e que consideran como día libre, pois simplemente ter a comunión dun fillo e non poder asistir á comunión dun propio fillo, salvo que cho unha compañeira co seu esforzo che faiga ese día. Por que? Porque che denegan os apés, os días de asuntos propios que tes durante o ano, hasta cho negan para un día así, e tes que dar explicacións hasta de por que os pides. Entonces pareceme lamentable que sigamos nunhas condicións así, con un conflito colectivo xa ganado, no que ben dice que as 12 horas seguintes non son computables, que empeza a computar a partir desas 12 horas, as 48 horas de libranza semanal correspondentes, e a base do noso esforzo, do noso traballo e de moito sufrimento, pois esa residencia está saindo pa diante, os pacientes e que se atopan pois síntense a gusto, están ben, están moi ben atendidos, aínda coa falta de material que ali temos, porque con dúas grúas por unha planta, con 44 residentes, dos cales poñamos que 35 son que necesitamos ese material para poder levantalos e para poder removelos, é imposible con dúas grúas. Que digan que hai 5 ou 6, non hai de 5 ou 6 grúas. E das cales, ao mellor, algunha ten 25 anos. Cando nos estropea unha, estropease outra. Entonces é moi difícil o traballo ali, sinteste moi frustrado, quererías ao mellor proporcionar unha atención máis dedicada a cada un dos usuarios, cousa que non podes porque tes un tempo estipulado moi, moi mínimo, porque se ti tes que asear a 8 residentes, vestilos, poñerles as súas correspondentes situacións na súa cadeira de rodas e demais, paso 9:30 da mañá, iso é imposible unha persoa sola. Unha persoa sola. E despois é imposible pedirlle axuda a unha compañeira porque ela ten outros 8 residentes que tendrá que estar. Podeche nun momento puntual axudar, pero senón non damos feitos, porque detrás de eso ven o desayuno, despois do desayuno ven se continuar, despois as camas, despois a roupa, despois chegan as comidas, despois hai que volver outra vez a mudar os residentes. E claro, danche as 3 da tarde e sabes, caendo xa gota gorda, e dices tú, ai, Dios mío. E non poden nin dicirles un como te atopas. Bueno, sobre todo tamén hai que denunciar que a política da Consellería de Traballo e Benestar o que está a facer nos nosos centros é convertilos en puros almacéns. Almacéns donde non hai ningún tipo de calidade no sentido que, bueno, unha denuncia que está aí é que non se cubre un terapeuta ocupacional se está de vacación ou está de baixa, non se cubre un fisioterapeuta se está de vacación ou está de baixa, non se cubren os psicólogos, non se cubren os traballadores sociais. Hai categorías que non se cubren. En realidade, eu considero, a parte de que é unha ilegalidade, é unha estafa, porque as persoas que están nas residencias, que están nos centros de atención a persoas de discapacidade, están pagando, non lle salen gratuitos, non son gratuitos os centros, non están recibindo as prestacións aos que tiñan que estar. Non sei, que máis? Que xa non sei que dicir.
Xa non sei que dicir, chica, a ver se me ocurre alguna cousa, porque xa... Nada, moitas grazas. Non sei, é que é unha vergonza todo o que está a pasar, sabes? A situación...